Damos entonces comezo a sesión. Esta non é a que? Esta non é a computadora. Damos comezo a sesión en un plenario ordinario. A hora do día, vamos co primeiro punto, que é a aprobación do borrador da acta da sesión anterior, a sesión ordinaria do 29/1/2021. Algún comentario sobre a acta? Votos a favor da aprobación da acta? Moncho non estaba. Abstención. Tiño dúas. Si foi o extraordinario, foi ordinario. Claro, nada. Foi ordinario. Que se podía pagar. Punto número 2. Aprobación se procede da solicitud da Corporación de Lousame a Mancomunidade de Serra do Barbanza sobre a aprobación dun plan de viabilidade para o complexo medioambiental. Xa tratamos este tema nunha comisión de portavoces, tratouse na comisión informativa e o acordo é o seguinte. Primeiro, solicitar formalmente a Mancomunidade de Concellos de Serra do Barbanza que inicie os expedientes administrativos pertinentes e efectúe a dotación orzamentaria específica para elaborar un plan de viabilidade para o complexo medioambiental Serra do Barbanza, onde se analiza a problemática actual e se propoñan diferentes alternativas para o exercicio da competencia delegada por todos os concellos na mancomunidade, a recollida e tratamento dos residuos sólidos urbanos. Segundo, remitir certificado deste acordo á Mancomunidade de Concellos de Serra do Barbanza para a súa tramitación e efectos oportunos. Votos a... Bueno, sei que llegan outro comentar. Votos a favor... que se va a comentar? Nada, xa, como se comentei, estou a favor do texto. Como consensuamos antes. Sí, que consensuamos, efectivamente, pero en outros concellos tamén xa están traballando sobre este tema e volto a incidir no mesmo. Si todos estamos de acordo en añadir un punto no cal pidamos que se celebre a asamblea ordinaria. En outros plenos da comarca da mancomunidade. Eu teño pedir unha asamblea. Sí, pedirán que que se dirixan ao presidente e a pidan. É dicir, podemos facer agora, pero podemos incorporar, unha vez determinado pola comisión, incorporar un novo punto. Hai que facer unha emenda votada. Ten vostede preparada a emenda? Non, pero sería nada máis pode facer a voz como outras veces, poñer un terceiro punto solicitando que se cumplan os estatutos pedindo que se celebre a asamblea ordinaria que leva sin celebrarse xa máis de ano e medio. Eu se estamos todos de acordo. Quere recoller a votación? Se estamos, bueno, se está de acordo outro grupo. Hai que votar esa emenda, votar esa emenda, despois votar emendado. Quere dicir que quere recoller a emenda? Vale. Votos a favor da emenda, de que se incluya a emenda. Eu tamén quero dicir que ten agora problemas serios a mancomunidade porque saben que marchou o secretario, que quedou unha persoa sustituindo, que esa persoa obtivo, non estou segura dos datos, pero sei que non está xa onde estaba, que se trasladou, e hai un problema técnico, de que non hai asistencia técnica neste momento na mancomunidade, xe o que me enterei eu esta semana pasada. Non, esta semana actual. Pero que, bueno, non ten que ver con isto, pero que menciono porque hai esa problemática. Pues non marchou en decembro, finais de decembro do 2020. Sí. E a asamblea se tiña que haber convocado en maio do 2020, entón vamos para... En eso estamos de acordo, pero quero dicir que de cara a temos sobre unha situación todavía Sí, máis grave. Entón, agora votar o acordo emendado. Sí. Feito este inciso, me quería aclarar, que non se me olvidara. Non sei se recolle eso. Despois na grabación. Vale, perfecto. Votos a favor do acordo de que pedir que se celebre a asamblea. O punto número 3, aprobación se procede da modificación 6/2021 de crédito extraordinario de dotación da achega municipal ao plan URBE
mellora do diario das Bouciñas a Comido. Xa comentei outro día que era un plan da Consellería de Medio Ambiente que foi xa viñase traballando en fai tempo, se acontecerá o ano pasado, en un principio iba a licitar o Concello, entón se dotou a parte que correspondía, que vou a nombrar outra vez, que era na anualidade 2020 a Xunta ponía 21.506,48 e o Concello de Lousame 20.502,37, e na 21 a Xunta 63.967,69 e o Concello de Lousame 27.414,72. Nese momento, en total 136.391,66 euros. Nese momento non sabíamos que pensábamos que iba a licitar o Concello, o cal se dotou a parte do 2020 no capítulo 6º, o cal houve que facer unha modificación tamén, pero se queren as datas e as faciliten que se teñen no expediente, comentei na comisión informativa. Bueno, se foron todos os requisitos. Logo se nos comunica un do 3 con respecto a este ano, que hai unha adenda ao convenio de cooperación na que hai unha baixa na licitación, na adjudicación da obra que por parte que licita a Consellería, e queda do seguinte xeito: a Xunta de Galicia 78.488,31, o Concello de Lousame 33.627,84, un total de 112.126,15. Visto que o Concello de Lousame xa chegou no 2020 13.502,27, quedaría por achegar a diferencia, non? A Consellería 20.135,07. Para poder dotar o crédito necesario por este importe, por 20.125,07, na aplicación correspondente, tendo en conta que no orzamento do 21 non está creada a área de gasto 1,7, é preciso tramitar o crédito extraordinario que será financiado con baixa noutras aplicacións que neste momento non están comprometidas. Se retira de unha 5.160, doutra 7.562 e doutra 6.123, bueno, cos céntimos correspondentes. Non os mencionei porque teñen a documentación vostedes aí. E os acordos a tomar son os seguintes. Primeiro, a aprobación inicial da modificación de crédito número 6/2021, mediante a que se dotará crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación mediante a baixa de créditos de gastos de outras partidas do orzamento vixente non comprometidas, cuxas dotacións se estiman reducibles en perturbación do respectivo servizo por importe de 20.135,07, que antes mencionei. Veñen desglosadas aí no cadro. E o segundo acordo é expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante o prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Algún comentario sobre este tema? Votos a favor? O punto número 4 do orde do día é a aprobación se procede do R4/2021, aprobación de facturas relativas ao exercicio 2020 incluídas na conta 413 ou registradas no 2021, pero relativas a gastos do exercicio anterior. Ben, hai unha serie de facturas que quedaron a final de ano de gastos que se executaron e non deu tempo a facer por modificacións unhas partidas a outras, pois el fin de ano, e tamén facturas que chegaron, hai dous casos diferentes, facturas que chegaron no ano 2021 que corresponden a actuacións feitas no 2020. Entonces, tendo en conta as circunstancias relativas a eses gastos e a documentación que consta nos expedientes, é obrigado a atender os gastos reincorridos para evitar o perxuízo a proveedores que se mencionan nos casos ao que fixo en referencia no momento, e o correlativo enriquecemento injusto da administración, considerando ademais que a imputación dos gastos ao servicio corrente á vista do estado de execución orçamentaria non causará perxuízo á atención do resto das necesidades do exercicio. Terceira, se acorda entonces, primeiro, aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos documentos justificativos do gasto antes indicados. Segundo, ordenar o pago dos justificantes de gastos relacionados,
segundo as disposicións da Tesorería, e terceiro, dar conta do presente acordo da intervención de Tesorería e Departamento Contable para a súa tramitación a efectos oportunos. Algo de comentar respecto a isto? Votos a favor de aprobar isto. Punto número 5. Aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa da piscina municipal. Ben, saben que había unhas taxas aprobadas en 2004, creo que foi, está consta no expediente, e que era preciso modificarse a fai tempo e que o abordamos agora. Aí teñen relacionados que creo que hai que mirar o que se calea a taxa da hora, que vou a recordar, e tamén os gastos de persoal, os gastos de todos os suministros que son necesarios para que funcionen, e tamén os ingresos que se derivan dos abonos, en fin, e dos cursos, os abonos para o baño e tamén dos cursillistas. O custo estimado do servicio é 25.081,32, o importe estimado de ingresos da tasa son 6.230, entonces o déficit, o sea, se facemos a resta, ainda que a subida, que agora mencionarei, o déficit sigue sendo de 18.851,32. O acordo a tomar sería, primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por a utilización dos servicios prestados na piscina municipal nos termos que figuran no expediente coa redacción que de seguido se indica. A redacción actual é a seguinte: a cota tributaria. A contía da taxa reguladora desta ordenanza será fixada nas tarifas contidas no apartado seguinte para cada un dos distintos servicios e actividades. As tarifas serán as seguintes. Eso é no texto actual, non modificado. Bonos por temporada a adultos maiores de 16 anos, 12,2 euros para toda a tempada. Entrada para adultos, entradas puntuais, 1,20 euros, maiores de 16 anos. Inscripcións aos cursos, 6 euros mes, co desconto do 50% no caso de ter abono de tempada. A modificación que se aproba di o seguinte: a contía da taxa reguladora desta ordenanza será fixada nas tarifas contidas nos apartados seguintes. As tarifas ordinarias serán as que a continuación detallo. De 0 a 6 anos, abonos de tempada, que todo a tempada de verán. De 0 a 6 anos, de balde. De 7 a 15 anos, 15 euros. De 16 a 64 anos, 30 euros. E de 65 anos en diante, 15 euros. Eso é o abono de tempada para todo o tempo que permanece aberto. Entradas puntuais. De 0 a 6 anos, de balde. De 7 a 15 anos, 1 euro. De 16 a 64 anos, 2 euros. E de 65 anos en adiante, 1 euro. Os cursos de natación, 10 euros. As tarifas reducidas serán aplicadas a aquelas persoas que se atopen en situación de vulnerabilidade social. Esta situación de vulnerabilidade debe acreditarse a petición do interesado por medio dun informe dos servicios sociais municipais. As tarifas reducidas serán as seguintes: para estes casos que acabo de comentar. De 0 a 6, de balde. De 7 a 15 anos, abonos de tempada. De 7 a 15 anos, 2 euros. De 16 a 64 euros, 4 euros. Perdón, anos. De 4 euros. E de 65 anos en adiante, 2 euros. Os cursos de natación, ao mes, 2 euros. Establece unha bonificación do 50% na cota tributaria para aquelas persoas que sexan membros dunha familia numerosa e teñan recoñecida tal condición segundo a Lei 40/2003 do 18 de novembro de protección ás familias numerosas. Para isto deberán achegar xunto coa solicitude a documentación acreditativa destas circunstancias, é dicir, o título oficial de familia numerosa. Segundo, abrir o período de información pública por un prazo de 30 días hábiles cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de edictos do Concello. Terceiro, no caso de que non se estivese presentado ninguna reclamación ou suxerencia, entenderáse definitivamente adoptado o acordo que
que até ese momento era provisional. Cuarto, unha vez que o acordo provisional se eleve definitivo, de xeito expreso ou tácito, é dicir, non hai elevación, pois de xeito tácito, a entrada en vigor da taxa da ordenanza fiscal reguladora terá lugar cando se publique completamente o seu texto no boletín oficial da provincia. Comentarios? Queríamos saber, no punto 3 do acordo, cando se fala de persoas que se atopan en situación de vulnerabilidade social, si aí estamos incluindo as persoas que están en situación de dependencia, a familias monoparentais, a familias de violencia machista, si van incluídas aí. As persoas que considere o departamento que son vulnerables, que facemos con uniforme, porque poden ser, talvez, neses casos, sí, son vulnerables, hai circunstancias diferentes, en algúns deses casos que vostede nomea, pode haber unhas circunstancias económicas que fan que sexa vulnerable ou non selo, ten outras dificultades, pero non esas, non quero puntualizar en que caso, pero creo que me está entendendo, non? Sí, sí. E vai haber outros casos que está asociado, non? Claro, que falamos no punto 4 de que a bonificación un 50% para familias numerosas, sí. Familias numerosas actualmente e contase cos dedos da mans, hai moi pouquinas. 4. Pero son 4 que teñen... Familias monoparentais, nestes momentos, a situación global de todo o país é que son moitas máis. Entón, podíamos empezar a falar xa, porque o concepto de familia cambiou, a falar de familias monoparentais, porque unha nai que tenha que manter a 2 fillos ou un pai que tenha que manter a 2 fillos é o mismo que un pai ou unha nai que tenha que manter a 3 fillos. Entón, temos que empezar a olvidarnos do concepto familiar que temos e empezar a falar de outro tipo de familia. Despois, nós entendemos que hai que subir os impostos e vemos que é deficitario, pero non estamos a favor da suba como se fai, porque subese en casi dun 200%. A nosa suba nestes momentos parece moi alta polo momento que estamos a vivir, de crisis social e económica, votamos de menos de que esta ordenanza se aplique para non ter volver a ter o pleno dentro de anos, porque esta, dentro do ano 2004 non se revisa. Sería bo para as futuras ordenanzas que xa viña reflexado subir co IPC. Entón, a subir co IPC non estaríamos vendo na liga de lo que hoxe tenemos aquí. Sí, vamos a ir respondendo por ahora. Pódese interpretar así, é unha maneira de facelo, e na oposición vostede parte entendo, é legítimo que se o faga, pero eu diría que cal é a realidade. A realidade é que os precios que tiñamos dende o principio son uns precios baixísimos. E xa ve vostede cal é o custo e cal é o déficit. Por eso, unha vez que se arranxou a piscina este ano, que todavía falta unhas cousas por facer antes de empezar, se procedeu a facer esta actualización que siguen sendo pois os precios os iguales se quere, pero toda unha tempada o máis alto que sexan 30 euros, toda unha tempada, xa todo xullo, agosto, e parte de setembro, que sean 30 euros, non me parece excesivo. Que o baño o máis alto, porque hasta os 15 anos é 1 euro e hasta 6 é de balde, que sean 2 euros, tampouco me parece excesivo. Hai outra opción que podemos ter planteado, que vivido a situación económica que atravesou o Concello neste momento, que hai moitos máis gastos dos que había, que hai menos ingresos, sabemos todos polo que é, polo contexto no que nos movemos, pois non abrila este ano. Esa era outra opción, pero parecenos mellor adoptar esta. Esta era as opcións que barallábamos. Que se deben actualizar co IPC? Sí, o deberamos de poñer en todas. Non sei se podemos engadir agora, se non podemos, se non se pode hacer. Non é posible. Non é posible. Pode explicarnos por qué? Porque existe unha lei de desindexación de economía española que di que non é posible establecer esas subidas automáticas e ligadas ao IPC, que afecta moitísimos ámbitos, neste ámbito tamén no ámbito da contratación, e ademais cada vez que se modifica a tarifa dunha tasa debe facerse un estudio económico para garantizar que sempre se respeta o equilibrio que marca a Lei de Facendas locais. No caso dos prezos públicos, que como mínimo cubra o coste do servicio, e no caso das tasas, que como máximo ou que nunca supere o coste do servicio. Entón, modificacións automáticas en facer un estudo
non é posible. Teñen que vir a pleno sempre. Quero dicir que se se recolle unha actualización automática, de facto debería igualmente vir a pleno. Ben, entendido. Alguna pregunta máis con respecto a eso? Votos a favor dos acordos? Votos en contra? Abstencións? Aprobación, o punto número 6 da orde do día é a aprobación se procede de modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de bens inmobles. Ben, para poner un pouco máis antecedentes as persoas que non forman parte da comisión informativa e recordalo para todos os que poidan estar escoitando. No ano 2017 unha revisión que fixo a Dirección Xeral de Catastro no noso Concello, no que se deron diante vivendas que non estaban, edificacións que non estaban, e tamén aquelas nas que durante todos os anos que non se revisase e fixeron mellora na súa vivenda por o incremento do valor das mesmas. Entón, aí cobraron 4 anos de atrasos. Iban a cobrar, entón, para paliar ese gasto que tiñan que facer moitos dos veciños de Lousame, se foi a ordenanza fiscal e se fixo para compensarles ese desembolso que tiñan que acometer unha rebaixa das porcentaxes a aplicar, que son as seguintes. Eran as seguintes. Era o 0,55 en urbana, se pasou a 0,50, o 0,65 en rústica, que se pasou a 0,45, e, bueno, o outro permanece igual, que era o tipo de gravame aplicable aos bens inmobles de características especiais, que 1,3 e que seguía quedando 1,3. Comenteilles xa que durante, ao final, o último trimestre, creo que foi en decembro, pero non estou segura, pois non chegou a que me gustaría ter aquí, pero me olvidei de traela, pero coñece a técnico, a especial interventora, na que nos manda do Estado unha liquidación negativa neste caso polo pouco esforzo fiscal dende que é do ano corresponde ao ano 18, que foi o ano que se efectuou esta reducción, co cal son 57.000 euros que temos que devolver. Pode ser 57 e algo, xa devolvemos 14, dúas ou tres, a mí que me consten dúas de 14.000 e pico pagamos, porque era por son 4 e devolvemos dúas. Vale, entonces isto vai ser, xa les anuncio que isto vai a seguir pasando así no 2000. Non plantexamos non subida máis do que estaba, senón volvela ao lugar no que estaba, unha vez que xa pasaron estes anos desde que se cobraron os atrasos, volvela a onde estaba, para que non nos siga pasando eso a partir do ano 22, porque será efectiva o 1 de xaneiro do 22. Vale? Supón, ao mellor para os veciños particularmente, moi pouco, pero para todo o que é a recorrección de todo o Concello, pois son os 57 que hai que devolver, máis 20... un segundito. Teñen os cadros aí, que queren comprobar. 23.984,89 entre todo o Concello, entre rústica e urbana, que se aminoraron no seu momento, non? Mais o que nos reclaman por pouco esforzo fiscal, pois vamos a unha cantidad que para os concellos será pequena, pero para aquí 74.000 euros son unha cifra considerable, vale? Que nos parezca ben ou mal que se faga, pois, ustedes opinarán, e eu agora vou non ler o acordo. Canto era o total, perdón? A diferencia? O que é que devolver? 57.000, eu que lle podo facer é que eso que nos chegou, ese escrito que nos notificaron, se queren miralo, consultalo nas oficinas de intervención ou de contabilidade que o consulten, e tamén o que xa levamos ingresado ou devolto ao Estado nestas dúas
o sea, foi en decembro, creo que foi en febreiro, non? Cando se fixo. E, bueno, e próximamente tenemos que facer o seguinte pago. Leemos os acordos. Digo yo mesmo, bueno, os grupos da oposición, non? Sobre ella, me dice que se va a pasar a hacer que tiene que ver con sí, claro, seguramente sí, porque os outros estaban a cenar, pero está aí. Onde está? Sí, acordo. Os acordos son os seguintes. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto de bens inmobles nos termos que figuran no expediente e coa redacción que de seguido se indica. A redacción actual, tipo de gravame aplicable aos bens de naturaleza urbana, queda fixado o que está actualmente no 0,50 e o tipo de gravame aplicable á naturaleza rústica 0,45. O tipo de gravame aplicable aos bens inmobles de características especiais 1,3%. E a modificación proposta é a seguinte: 0,55 para os bens de naturaleza urbana, 0,65 como estaba anteriormente de naturaleza rústica, e permanece igual no texto actual, o sea, permanece igual que no 2004, 1,3%, que non se modificou en ningún momento o gravame aplicable aos bens inmobles de características especiais. Segundo, abrir o período de información pública por un prazo de 30 días hábiles, cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro de ditos do Concello. Terceiro, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou sucedencia, entenderase definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. Cuarto, unha vez que o acordo provisional se eleve definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da modificación da ordenanza fiscal reguladora terá lugar cando se publique completamente o seu texto no Boletín Oficial da Provincia e comenzará a aplicarse a partir do 1 de xaneiro de 2022. ¿Ten algún comentario? Quería saber si me podía informar si a Iglesia paga o IBI das súas propiedades. Pois hai unha normativa específica sobre, creo que agora mesmo non temos esa información, pero lle respondemos na próxima reunión. Non sei se ten lle respondemos na próxima reunión. Porque a miña pregunta ven porque hai que despois xa traigo unha pregunta sobre iso. Ten pola dudosa propiedade de algúns bens que ten matriculada a Iglesia Católica en Lousame. En Lousame. Si, no Concello estaba aí listado. Despois xa introduz preguntas xa traeré ese tema porque hai algúns que son de dudosa que sean de este tutorial. Baixa a súa opinión. Sí, como o campo de festa de San Joaquín. No campo da festa non será capilla. Non, o campo da festa todo está baixo titularidade da Iglesia Municipal. Da Iglesia Municipal, perdón, da Iglesia Católica. Si se consulta, pero por eso traía en preguntas, pero por eso ten a titularidade total do campo da festa. Entón, ben, ese tema o tratamos se queren vostede, o temos un de portavoces que a documentación que vostede ten, comparta con todos nós, de que eso son os datos de catastro. son os datos do Ministerio de Presidencia. Vale, pois vamos a mirarlos, porque aquí consta, por exemplo, que o campo de festa de San Roquiño non coinciden eses datos, entón miraremos. Igual que pasa con outros que xa se aclararon por outros motivos que era en relación a algún cementerio e que non pertenencia da Iglesia, pois podía haber un erro, pero eso hai que corregirlo, que nos aclarado. Esa documentación que vostede ten, nos falamos, ao mesmo tempo que miramos tamén eso, a proposta, a pregunta que vostede fixe no principio. Pero votos a favor? Abstencións?
punto número 7. A aprobación se procede da aprobación inicial do proxecto técnico mellora do viario a Escabia, así como da relación de titulares de bens e dereitos afectados aos efectos da súa expropiación. Coñecen o expediente, coñecen o proxecto, temos no expediente tamén a lista de afectados e agora a cualificación do banco. Que ten a súa dificultad tamén, como poden estar comprobando. Hai que botar bien. Esta non está aquí nada. Os acordos son os seguintes. Primeiro, aprobar con carácter inicial o proxecto técnico das obras denominado Mellora do Trazado Viario a Escabia, un mostramento de execución por contrata de 153.925,52, redactado polo enxeñeiro Pablo Blanco Ferreiro en xaneiro de 2021. Segundo, aprobar con carácter inicial o documento denominado Anexo de Expropiacións, que ten carácter complementario do proxecto técnico Mellora do Trazado do Viario a Escabia, e co obxecto de definir a relación de bens e dereitos afectados pola execución deste investimento que deben ser obxecto de expropiación. Terceiro, no cumprimento do exixido no artículo 17 e 18 da Lei de Expropiación Forzosa, ha habido un trámite de audiencia e prazo de información pública durante 15 días hábiles para que calquera interesado poida comparecer no expediente e aportar cantos datos e documentos permitan a rectificación dos posibles erros que se estimen cometidos e mesmo opoñerse a expropiación dos bens ou dereitos por motivos de forma ou de fondo. Aos únicos efectos da emenda de erros na descripción material e legal dos bens, calquera persoa natural ou xurídica poderá comparecer alegando cantos antecedentes ou referencias estime pertinentes. A estes efectos practicaránse as notificacións individualizadas aos interesados e darase publicidade do acordo no boletín oficial da provincia, no tabuleiro de anuncios do Concello e nun dos diarios de maior circulación da provincia. Simultáneamente publicarase edicto no boletín oficial do Estado a fin de que sirva de notificación, consonte o disposto no artigo 44 da Lei 39/2015 do 1 de outubro, para todos aqueles titulares que non puderan ser citados persoalmente. Cuarto, concluído o trámite de audiencia e período de información pública, o Pleno Corporativo pronunciarase de todo caso sobre as alegacións presentadas e procederá a aprobación definitiva do proxecto técnico denominado Mellora do Trazado do Viario a Escabia, así como do documento denominado Anexo de Expropiación, o que levará implícita a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación dos terreos aos efectos da súa expropiación forzosa. Votos a favor, bueno, se xa votos a favor destes acordos. A aprobación se procede da aprobación provisional da notificación puntual número 1 do PSOE no Concello de Lousán. Bueno, se sabe que xa o trouxemos anteriormente, a aprobación inicial, esta é a provisional, porque unha vez que se aprobe aquí, isto ten que ir ao urbanismo, e o urbanismo vai a revisar, se encontra algo que non se adapte á legislación urbanística, pois se mandará ao correxido, e se se asusta, publicará, comunicará, e nese momento será, hai que traer ao pleno para a aprobación definitiva, non, pode ser de forma táctica, aprova definitivamente a Xunta, corresponde a aí, vale. En canto a si queren consultar as modificacións, a maior parte delas son para adaptar o noso PSOE a modificación da lei do solo que houve en 2016, a maior parte. E logo hai outras cousas que surgen no desenrolo do día a día e que, según se vai manexando, van aparecendo elementos que deben ser puntualizados, aclarados para non crear confusión. Entre eles, cando hai unha finca se fai a cesión, había obrigatoriedade de urbanizar e pechar, por poñer exemplos, e pechar a propia finca.
Ahora se obliga a ceder, por suposto que é obligatorio, non é que obligue a lei, pero pode non pechar decidir non pechar unha vez construída a vivenda, non pechar a finca. Non é obrigado, porque había casuística en que unha finca que tiña que facer unha cesión nas 4 partes pechar toda esa parcela, aparte de facer a cesión. Entonces, neste momento, a cesión, por suposto, a cesión a viais, nos referimos, non teñen obrigatoriedade de facer o peche. Despois tamén se tiña en conta rúa, pero bueno, van a entender que non cabe de explicarlo ni que empece pola orden inversa. Cando se construía unha vivenda, pois aquí no medio dunha aldea, ás veces unha fachada se está en pendente, para medir as alturas, non estaba claro, porque sótano, semisótano, a altura que podía ter cada unha, a altura total que podía ter, a podías medir desde unha fachada ou desde outra fachada. Ahora se clarexa perfectísimamente na modificación desde onde ten que ser, baixo cuberta para que teña usos vivideiros, poñía 0,80, pero non poñía desde onde. Ora si o pon desde onde, incrementouse a 1 metro, non? E que teña ventilación, que teña iluminación, para que poda haber no baixo cuberta, que poda ter un uso vivideiro e cumplir ca norma. Eso non estaba aclarado e aparece. En canto ás explotacións gandeiras, sabemos que temos moitas que están fora de núcleo e algunhas que están en núcleo. E esas que están en núcleo teñen que adaptarse á legislación vixente. Para adaptarse á legislación vixente, pois teñen que facer obras. Por exemplo, se teñen unha fosa onde reúnen os vertidos, os residuos, pois teñen que ter cuberta. Ahora, pois ten que facer esa obra. Se non lle podemos deixar facer esas modificacións, non poden cumprir a legislación, entón obrigamos a pechalas. Entón, eso aquí tamén queda aclarado e solventado. En canto ás cubertas, as pendentes das vivendas, pois tamén se clarexa. Había veces xente que quería facer menos pendente da que mandaba o plan xeral e tiña dificultades. Ahora aquí se dice que se respete tipoloxía, pero que non é incompatible ca tipoloxía o tipo de cuberta que se faga. Hai un máximo de pendente, pero podese facer cubertas planas. E non sei se me quero preguntar alguna cousa máis en particular. Logo os demais, os paramentos, es decir, os peches, había unha altura, tamén se quedaba como moi limitada, porque 0,50 para un peche dunha finca era escaso. Hai xente que se o quere facer así, sí, pero dependendo onde este situada e como este, nos vamos a unha altura un pouco maior. Se queren un resumo destas modificacións, se lle pode facilitar, porque me encarguei de pedirlo esta semana, por si queren consultarlas vostedes. Vale? Ou de ter unha reunión entre nós para falar de elas. Sí, non sei. A ver, nos vamos a estar neste punto porque tamén necesitamos máis información. Sí, pero sobre todo a maioría destes elementos son adaptados á legislación, porque non tiñamos adaptado, había que consultar, por exemplo, a legislación de rústica. Temos que remitirnos desde a última modificación, xa non é o que di o Peixón, senón o que di a lei do solo. Entón, hai que ir sempre aos dos documentos. Cando se o temos recollido xa no noso, por eso que dixemos outro día, que depois de ter un texto refundido, para ter todo e poder consultalo moito máis facilmente nun solo texto, non ter que, pois isto aquí agora non, porque o cambiou a lei do solo na reforma do 26, temos que ir agora a consultar outro documento, se fai moi dificultoso agora de facer os informes por parte do urbanismo. Entón, cando se teña o texto refundido, é moito máis fácil, que eso será un traballo posterior a esta aprobación, mentre non teñamos o informe favorable e a aprobación definitiva por parte de urbanismo, non podemos abordala, pero unha vez que este, si o faremos. Algún comentario? Votos a favor? Abstencións? E recórdenme, por favor, convocar unha reunión para isto, na que traga todas as modificacións que podamos velas na reunión e, bueno, e preguntar para que quede claro.
Dación de conta das resolucións da alcaldía da 17/2021 a 124/2021. Dación de conta do período medio de pagamento do cuarto trimestre de 2020, que teño aquí, que son o período medio de pago global a proveedores trimestral nese período para o trimestre de 2020 de 11,60. O punto número 11, inclusión se procede de mocións por razón de urxencia. Alguna moción non, verdad? Eu teño, se queres facemos un proceso, léela, Leerémola aos tres grupos e logo votamos a urxencia. sí, Ben. Votamos a razón da urxencia. Votos a favor? Votamos dende o noso grupo a urxencia porque a sanidade para nós é sumamente importante e creo que se está demostrando dende a comunidade autónoma e eu lle vou a puntualizar sobre os puntos dos aquí leo sin ter ahora mismo datos porque o que todos deberamos de facer era presentarlas cando é a comisión informativa porque dá tempo a realizar e traer datos concretos que supoño que nos interesará a todos coñecer a realidade, non? Incluso podría intentar algúns que vostedes reclaman. Non iba na comisión informativa de comisión de urxencia. No, é que as mocións de urxencia non van na comisión informativa, van as mocións. Pero non iban mocións para incluir algún campo na urxencia na comisión informativa. A ver, se presentan por... Sí, por registro, pero que non quedan
comisión que nos pudo presentar tampouco, porque non había un específico para presentar. Claro, por eso. Vamos, no, tiene que leer, nos aprobamos a urxencia, agora tiene que leer, e logo eu puntualizarei todo o que digo puntualizar para que vai a definir o noso voto. Pase a la Esta pandemia ocasionada pola COVID-19 puxo o límite dos sistemas sanitarios, puxo en evidencia o preciso que investir en saúde e a recuperación dos 11 anos de recortes no noso sistema sanitario. A COVID-19 puxo de relevo que precisamos un sistema sanitario público forte, con atención primaria reforzada, como parte da entrada, sen recortes, que permitan responder ás necesidades de saúde da población, en a que o personal sanitario conte con recursos para que as persoas doentes poidan recibir a atención que precisa en cada momento e estar ben dimensionado para abordar as emergencias sanitarias que nos surjan. Diante da pandemia, a Xunta tomou a decisión de reducir drásticamente a asistencia presencial, o peche de consultorios, algúns centros de saúde e PACs, restringir consultas, probas diagnósticas e intervencións quirúrgicas nos hospitales. A decisión que tomou as Serras foi que a atención se centrara preferentemente na consulta telefónica. Isto está ocasionado en moitas dificultades tanto aos profesionais para poder prestar asistencia sanitaria como no acceso da población á mesma. A situación de sobrecarga de traballo que padecían os profesionais de atención primaria en pre-coronavirus foron engadido tarefas de diagnóstico, seguimento, illamento, identificación por coronavirus e función de despecho. Unha sobrecarga de asistencias telefónicas e de carga burocrática, teléfonos colapsados, o personal administrativo, celadores ao límite, soportando unha presión tremenda e es imposible gestionar tanta chamada como que se produce. As consecuencias son desastrosas. Escasísimos profesionais que están ao límite, cun ausentamiento físico, mental e insoportable, listas de esperas de semanas, incluso para unha consulta telefónica, doentes crónicos descompensados, persoas hipertensas, diabéticas, con cardiopatías, problemas renais, controles de saúde de pediatría, con moitos demais. Persoas facendo a cola e a intemperie para acceder aos centros. As demoras para acceder a prestacións hospitalarias consumen os proios de diagnóstico, infeccións quirúrgicas, que xa eran tremendamente feito publicadas no mes de xullo. Esta situación está xerando que cada vez máis persoas estén acudindo a sanidade privada. Diante da falta de respostas na sanidade pública e o desfrutamento da población con recursos menos. A resposta á situación da pandemia non pode estar baseada en incrementar as asistencias do sistema público, porque supón un claro risco para a saúde da población. Esta situación pode levarnos a un problema de saúde colectiva, de cronificación de patologías, de atención tardía. É preciso desconfinar a sanidade pública e de reactivar a atención presencial con máis persoal, máis información e máis accesibilidade. É preciso dar resposta a demanda de atención pola COVID-19, mas tamén ao resto das patologías. Instamos a Xunta a realizar de inmediato todas as accións precisas para activar a atención presencial e a atención primaria, para dar resposta ás demandas de atención pola COVID-19, mas tamén ao resto de patologías, a rematar que as listas de espera en nivel existencial, o personal a medidas de prevención de contagios precisos, para garantir unha atención sanitaria digna á población, establecer protocolos claros e unificados para a atención presencial de doentes para toda a atención primaria. Aumentar nos centros de saúde co número de profesionais que sexa preciso para permitir aumentar o tempo e a calidad de atención asistencial, así como incorporar as categorías profesionais imprescindibles para formar equipos multidisciplinares e prestar unha atención integral, psicologías, clínicas, terapeutas, profesionais, logopedas, podólogos. 3. Modificar o decreto que regula as áreas e os distritos sanitarios para crear unha estrutura de gestión de atención primaria con capacidade de decisión orzamentaria e de recursos humanos. 4. Publicar de inmediato a situación das listas de espera hospitalarias e poner en marcha un plan de choque para reducirlas. Ben, tanto na exposición como na solicitudes que quere facer a Xunta, que propón o seu grupo, o grupo mixto, como concelleiro do grupo mixto, quero puntualizar varios aspectos. Eu teño unha referencia que está moi cerca, temos todos nós, do centro de saúde, nós, da asistencia hospitalaria que acuden moitos veciños, bueno, todos os que seguín un a un do COVID, os que tiña coñecemento, que non tiña por que terlo, pero a veces eles mesmos o trasladaban, daqueles que son doentes crónicos, entre os que me atopo, enfermos renales, todos os que vostede fala en referencia,
que foron trasplantados, concretamente deste Concello, que van a diálise puntualmente, o recolle a ambulancia igual que o recollía sempre, porque a mí me gusta representar, o sea, plasmar neste pleno o que é a realidade, por suposto, pero que non me gusta tampouco é poñer unha situación máis grave do que é, que xa é bastante, dando unha sensación de catastrofismo, descontrol, porque iso é totalmente incerto. É verdade que hai chamadas, que hai consulta por chamada telefónica. Cal é a función? Eso cada un aplica. Eu digo que está pasando en Lousame e en outros moitos centros e en algúns que non, pero eu non sei cales son as razóns en quen ten que inspeccionar ou non inspeccionar ou por que motivo se dá. A xente chama, cando hai un elemento que non ten que vir debido ao COVID, que o que hai que evitar é confluencia de persoas dentro do centro de saúde, chama. Non vou poñer exemplos, non, de o que nos pode pasar un día, é que te preguntan a sintomatoloxía que tes e te poden decir, pois mira, isto, ou darche o tratamento, ou se ti queres ser, porque eu isto preguntei non moitísima xente, porque xa oín eso en noticias, todos preguntei neste Concello se estaba pasando eso, e chamamos, pero eu se quero que me atendan, digo yo, e dan unha hora e atenden, pero dan unha hora para non ter aglomeracións dentro de, o sea, para non incumprir as medidas COVID aí dentro. En canto, tamén o que vostede puntualiza na súa exposición de facer o rastrexo, o que non fai non son os médicos, eu falo que a coordinación do centro de saúde, buscar todas as semanas. Non son eles, sino que o fai directamente os sergas a través dos medios que ten, que incluso ten recurre a outra colaboración de outros departamentos. E logo lle pasan, se as persoas requiren vixiancia ou incluso algunhas que venen sabendo que tenen que lle comunicar, pero eu non teño que dar esos datos, que comunican a eles, pois eles fan a comunicación cos sergas para informar. Despois, que pasou cas citas que había? Pois moitas citas hai xente que se podía aplazar, e aparte están continuamente, eu sigo nos medios de comunicación, porque este tema de máximo interese, están dicindo que non falten as citas, salvo aquelas que eles, por non ser urxentes e por poder ser demoradas para non incurrir, o sea, para non someter aos pacientes nun risco maior, ya se aplazan. Claro que sí, pero esta situación é excepcional. Se duplicou o número de, vostede sabe, non digo duplicou porque non sei exactamente a cifra, me gustaría ter eses datos para poderos decir aquí ahora diante da opinión, diante de todo o público. En canto se incrementaron o persoal sanitario, pero se incrementou, incluso xente que non estaba nas listas, xente que non tiña praza, se incorporou a dar ese servicio. Creo que aquí, na nosa comunidade, que en ningún momento quedamos con persoas sin non haber praza para hospitalizar aos doentes de COVID, e que todas as urxencias estiveron abertas para atender aqueles casos que chegaban con urxencia, que se atenderon todas as diálises que estaban programadas, que se atenderon todos os tratamentos oncolóxicos para as persoas que o tiñan xa programado para levar, e outras que podían agardar ou espacialo e sempre que non incurriran acudindo ao centro en maior risco, se nos facía ir con horarios que estiveron ocupados en algúns hospitais, pero eu falo de unha galega, centros de saúde, vostede pídalle ao seu grupo, eu lle traerei os datos que xa foron expostos aquí cando presentou o Partido Socialista unha moción tamén sobre, non esta, pero sobre a sanidade pública, e dei eses datos nese momento dos centros de saúde novos construídos, dos hospitales novos construídos ahora mismo, pois a ampliación do CHUS, a ampliación do CHUAC, a construcción de un hospital en Coruña cerca da Modelo, centros de saúde en moitos sitios, melloras incluso no noso, melloras tamén nos centros de saúde. Recorde que se cambiou a coberta, recorde que ahora mesmo hai outra línea de axudas, a ver se podemos acudir a ela por ter recursos propios para poder aportar, que é a menor parte, para dotar de fontanería, de calefactores e para hallar o teito do edificio que impide perder calor e aforrar enerxía que apaga, o sea, sabe que a enerxía eléctrica do centro de saúde noso apaga a xunta, pero ainda así o forno enerxético e a sostenibilidade e menos contaminación.
Todo eso non estou de acordo en que porque non coincido no diagnóstico, en parte sí, pero en parte catastrófica non, porque non reflexa a realidade. Despois me gustaría que vostede incluíra alguna demanda ao Estado, porque vostede sabe o que se imaginou a Comunidade Autónoma Galega en canto ao reparto presupuestario, sabe, non? Supoño, lle informarán. Entonces, a mí me gustaría que cando se faga unha moción se inste a Xunta, se inste ao Goberno Central, porque é a que ten que traspasarnos as cuantías que corresponden. Eso non se fai. Por lo tanto, o noso voto, e traeremos unha moción nos de sanidade, de defensa a sanidade pública, pero vamos a votar en contra desta moción. Non é moción miña, non é moción do delegado. Pero non o tome como algo personal. No, pero Eu estou falando, a mí me presenta vostede unha moción están dicindo vostede a mí que temos que instarle ao Goberno Central. a que paga Pero que non é unha moción que presenta o BNG. que me presenta. Se lo expliquei que é unha moción que presenta unha plataforma que se chama SOS Sanidade Pública. Sí, pero mira, o concelleiro do BNG Claro, como que o compromiso presenta... Claro, como presentar. Bueno, presenta vostede, pero me parece ben. Pero eu digo que aprobaría se se pon tamén de relevo que é o que fixo, o sea, o que está sucedendo, as inversións que se fixeron en sanidade, pero que son escasas, que todavía ten que haber máis, totalmente de acordo, que ten que haber máis dotación de persoal, se está facendo un esforzo orzamentario bestial en canto a sanidade dentro dos recursos que hai, pero me gustaría que se lle pedir ao Estado dentro desta moción que aporte a Galicia o que lle corresponde, sin marxinalo con respecto a outras comunidades. Me gustaría eso. Igual que en tantos concellos, me gustaría tamén que nos deran a parte que nos corresponden e non nos digan que non somos quen de xestionar nin de facer proxectos para fondos europeos. Me gustaría todo eso, pero no que refire a sanidade, que fagan a parte que lle corresponde, é dicir, do presuposto estatal, que pasen as comunidades autónomas despois de reunirse nesas reunións que teñen cos presidentes das autonomías, na que expoñen e o poderon ver os medios, porque sale frecuentemente donde o presidente desta comunidade trasladou en múltiples ocasións cal era o que era o que nos debían ingresar o que nos ingresaron e como se van a facer afrontar maiores inversións, que se está volcando todo en sanidade, asistencia social, apoio aos autónomos, se está centrando absolutamente a maioría a maior parte do orzamento autonómico se está centrando neses tres frentes. Entón, a mí me gustaría que o mesmo esforzo que fai a comunidade autónoma o fixera o goberno pasando os fondos que lle corresponden á nosa comunidade autónoma e non discriminando Galicia en canto a eses fondos. Por eso non podo votar a favor. Estou totalmente en defensa da sanidade, o esforzo é bestial, para min todo o recoñecemento por o seu traballo e pola sobrecarga que esperemos que a prudencia de todos nós, de toda a sociedade, non veña unha cuarta ola, que seamos responsables, respetemos as normas, non estemos mirando como escaparnos, que Galicia é moi grande, podemos volvernos dentro da nosa comunidade, mantendo as distancias que temos que manter, a higiene, a mascarilla, todas esas cousas, e non estando incumplindo a normativa, porque non é pensando non, temos que pensar na xente que falleceu, que son moitísimos, e a xente que pasou fatal e está pasando fatal en UCIs, vale, eu todo eso retomemos o recoñecemento. O noso centro de saúde, de verdad, eu observo, vexo, falo ca xente que ven aquí, me preocupou o que me oía contar das chamadas por teléfono. Aquí se chamaba e a xente que necesitaba vir, viña. Ora, se a mí me doi unha amígdala, por exemplo, que quero poñer unha amígdala e chamo, digo, mira, tiendo lo de garganta, non podo tragar, me fai unhas preguntas, eu lle contesto, me digo, mira, vai, poñolle ahora mismo no seu historial para que poda obter na farmacia, isto e tome pregúntanche, porque tamén os preguntan, ten fiebre, tómala, dixe a fiebre, che di que lle volvas a comunicar nunhas horas, entonces evitas que 100 persoas acudan aquí nunha semana por doenzas leves. Si resulta que ten unha pregunta que fan, ten problemas vostede para respirar, ten algún dolor, bueno, o que ten que preguntar o médico, que eu non son médico, ainda que é unha profesión que admiro moito. Si contesta algunha desas cousas que eles teñen como risco e din pase pola consulta a tal hora, incluso algunha persoa que se pode visitar. Digo da experiencia que eu teño aquí, a experiencia que teño no hospital tamén ya comentei, o sea,
Hai casos que quedaron aprazados, intervencións que quedaron aprazadas. Por exemplo, supoñamos que hai que facer un cambio de prótese unha implantación dunha prótese de rodilla, pois o mellor se aprazou, porque hubo que facer outra que era unha doenza biliar das vías biliares en que había unha obstrucción e cunha dor enorme e hubo que intervir de urxencia. Esas non se poden anular. Cando hai unha situación de crise como é esta máxima por COVID, o que hai que facer, e o están facendo, o comité de expertos que aquí existe, ten nomes e apelidos, pois lo sabemos, se reúnen e deciden esas cousas. E eu escoito o portavoz que fala todos os días no medio de comunicación autónomo, escoito que nos di cada día, porque se non atendemos o que digan os expertos, pois non sei o que temos que atender. Entre os expertos non estamos falando de políticos, estamos falando de expertos. Vale. Vale, eu quería aportar unha cousa. Sí. Decir que no Chus, en Santiago, que había hasta fai pouco, non sei agora mismo, un quirófano solamente operativo, o resto que estaban con pacientes de COVID. Claro, sí, eso é así. Eu non sei se é así exactamente, tamén digo é así porque non, supoño que vostede non estará mentindo. Pero é polo que antes lle dixen, o COVID é a máxima urxencia, xente que hai que entubar e que hai que meter para salvarlle a vida, e logo hai que facer as operacións que son de urxencia, que vai a vida das persoas nela. E logo hai outras que tamén son importantes, moi importantes, e que está moi preocupada a Administración Autonómica. Eu falo co Departamento da Xerencia, falo ca provincial, o sea, co Departamento de Sanidade da provincia, e están a nivel, xa non falo, os médicos por suposto, pero os xestores están traballando todos os fins de semana, todos os días, e igual de saturados, para intentar dar resposta, e implementando recursos na medida do que é posible. Eso que eu podo dicir porque o vivín. Que? E siguen indolentos. En todo isto... Non escoitei agora. Digo que siguen indolentos, que todos o tema dos rastreadores. Os rastreadores non sei, pero sí que hai persoal que, por exemplo, en temas de vacunación, de que está pasando, van moi lentos todavía. A vacunación? Sí, sigue indolenta. A vacunación, a mí me pregunté sobre a vacunación, foi interrumpido durante 4 días, esa vez por esa discrepancia que hubo tanto a proporción a administración de vacuna e a que se asociaba con certos efectos, que ahora xa se volve a reactivar, pero o que están espaciando e vacunando o máis rápido posible según as vacunas que teñen. Agora chegar, pero despois as dosifican, están chamando, eu sei que ahora mesmo aquí nesta zona nosa van na V, en canto os maiores de 70 anos, e que xa empezan a chamar ao outro colectivo. Nos 80, sí. E que empezan a chamar ao outro colectivo. Empezaron no I, no H, sí, no H, perdón. E agora mesmo están chamando para a semana que ven xa a segunda parte da V. Están vacinando tamén, perdón, os fins de semana? Na nosa comunidade autónoma? Pregunto, por favor. Sí, porque teño que estaba agora dubidando, pero non teño ninguna dúbida, dado que hai persoas moi chegadas a mí que se vacunaron un sábado. Nesta semana que van a haber estes festivos que non van a vacinar? Pois teño que preguntar, non sei, pero supoño que sí, que seguirán vacunando igual que estuveron facendo ata agora. Hai máis, o sea, eu pregunto a sanitarios e di que sí, que o están facendo e que vacunan por día moitísima xente. Están acudindo todos ao mesmo centro e veñen de todo o que é a área sanitaria, que creo que outra das cousas, a área comarcal que temos, onde estamos adscritos, creo que funciona ben, e que hai coordinación, iso que me trasladan, tamén o preguntei. Eu tamén te diría, xa con respecto a isto, creo que tenda nota. Hai algúns colectivos que se están en contacto con xente maior, por exemplo, son os que teñen os familiares maiores na casa, que están tamén esperando, están nun vacío, digamos, aí con respecto aos vecinos. Refírese vostede non aos coidadores? Non os coidadores, porque esos están vacinados. Non os que estén traballando... Os que axudan ao fogar, os que están nos centros de día, os que están nos boletos, todos están vacinados, senón a familia da persoa maior, que debera, pois, é unha das consultas que hai que... Eso xa máis hai outro colectivo, como son coidadores de nenos
que poden ser, pois, mismo nas escolas, non? Os cuidadores, os monitores de comedor, A ver, nas os escolas están todos vacinados, por total. monitores de comedor, incluído. Eu creo que todo o mundo que está en contacto con... Preguntarei, pero sei que todo o profesorado, que todo... Orientadores, incluso voluntarios, dásenos a casualidade neste concello que van a empezar voluntarios en varios departamentos. Eses voluntarios foron unha lista igual, porque mandeiro consultar, consultou na concellería que lle correspondía e vacinándose igual que os titulares. Entra no mesmo colectivo que... Bueno, no mesmo colectivo... Si, teñen que empezan agora o día 5 de abril e se teñen que vacinar antes de entrar. Todo se ve. Que hai que perfeccionar moitísimo e que as vacunas canto antes cheguen, cantas máis de Europa facilitando a vacinación, porque é o único que sabemos que é efectivo ante todo isto, totalmente de acordo. Agora, porque temos este retraso de compra de vacinas a todo, pois non, deberíamos estar pensando xa en todas as que hai, en todas as variedades que haxa para vacinarnos canto antes. Aí estamos. Esperando que recibimos todos a mesma información, porque recibimos polas tecnologías, son públicas. Ben, alguna cousa máis? Ben. Non sei que opina a portavoz sobre a moción, non sei o que vai resultar. Vostede está a favor, digamos, do que aquí se defende en varios apartados. Si esta moción houvésemos tratado, porque dixenlle que se acercara por aquí, entonces, se houvésemos tratado e houvésemos puntualizado sobre o texto e tamén sobre as preguntas, eu votaría favorablemente tal como está, o noso grupo vai a votar en contra. E traerá unha moción propia de apoio á sanidade pública, a traerá o próximo pleno. Entón, intentará consensuar vou seguir exponendo o que quería exponer, pero non podemos estar pero falar hombre, non llegarei claro que de toca para exponer a moción e de ler a inteira en a moción, entón quero despois de escoitar o que vostede aportou e o que aportou a señora González quería responder, pero responda, dígame. Pois o que lle quería propoñer, xa que no fondo da cuestión vostede está a favor, entendo que o Partido Socialista tamén, que este a favor da cuestión, aplazar esta moción, traballar en base a esta moción, Totalmente de acordo. para traer un motivo consensuado, como fixemos co apartado número 2 do pleno, coa mancomunidade, traballar en dos acciones de portavoces, porque además é necesaria, por lo que xa comentamos nun dos anteriores puntos. Entón, traballar. Eu tamén quería, isto xa é, isto xa é combinado as cordas ao PSOE. Non vamos a facer aquí demagogia co comité de expertos, se non ten un comité de expertos de político, outros... Para eso foi un chascarrillo. Vamos a ver, creo que eu quero os dous entidades, creo que teñen un comité en os asesores que temos que ter... Vostede que se dedica a isto da política, e debe ser como a mí, en unha escala municipal, que é moito máis abaixo da que corresponde ao Estado e a autonomía, pero non menos importante, sabe a que me referir. Perfectamente. Pero non é o esencial da miña exposición. É unha anécdota. Xa, pero que, a ver, que xa é un chascarrillo que sai todos os días en prensa, que é unha cousa que utiliza un partido de ultradereita, é unha cousa que utiliza un partido de ultradereita, para min, personalmente, xa non falo como delegado. Quen está ahora mesmo, non vamos a entrar, eu non vou entrar neso, cabe a súa exposición e vamos a votar. Eu vou a sentenciar que me hagan as cosas. Entón, ese nada máis quería ser carrillo de U, xa lle digo, sin ningún problema, podemos facer a moción conxunto. Vale, deixamos entón para facelo así, poña eu o luz por razóns persoais non estou, pero para a semana que ven si queren ter unha reunión para tratar sobre este tema, e sobre o anterior que era sobre
a modificación puntual do Peuxot, ponemos un día para a semana dentro da xenda que podamos compartir e quedamos vostedes... E máis, se podía ser tamén polo que se introduciu matriculacións de iglesia. Matriculacións de iglesia. Vale, porque creo que é un tema bastante serio. Se establecemos orden de prioridade, daría ya a sanidade ao Peuxot e despois o outro, que vostede me aporte a documentación e o tratamos. Outra, pues, logo se pregunte. Sí, bueno, nos queríamos saber si a xornada do trail, si non se podería aplazar. A xornada? O sea, celebrouse o trail. Sí, de verdad que Quería saber si non se podería haber aplazado. O trail que se fixo en decembro. Sí. Mire, Porque o que había por todo isto, polo tema do COVID, si era necesario facer así, si por calquera motivo, sí. si... Vou tomar nota e lle respondo a todas estas situaciones. Despois vostede nos indicando, efectivamente, que somos un concello moi pequeno, que temos moi pouco presuposto, que non hai tantos campos como nos gustaría, e encontramos unha factura de un gabinete de prensa. Entón, queremos que nos explique se realmente tamén é necesario para o concello ter un gabinete de prensa. Perdón. Sinto asustala. No me asusta para nada. Todo máis tranquilo. Pasa que as gafas non as domino moi ben. Pero moitas gracias pola observación. Quedou no pleno anterior a facernos unha aclaración sobre a liña de alta. Xa fixe, era tal cual ya dixen ese mismo día. Era o que eu decía. Os traballadores da planta de compostaxe da mancomunidade trasladanos unha inquietud e unha pregunta. O sea, queres saber cal será ou cal é a súa postura, a postura do seu grupo de goberno con respecto á situación que eles queren saber exactamente cal é a súa postura con respecto á situación que están Postura en canto que postura se refiere? Si está, supoño que se referirán a saber si vostedes vai apoiar, si non van a ter unha negociación para a continuidade da planta. Bueno, están bastante tranquilos con respecto a si van a seguir traballando ou non. Temos outra pregunta que queríamos facer con respecto aos traballadores, esa maneira. Os traballadores non. Os traballos específicos que deben facer. Porque trasladanos unhas queixas de que parece ser que alguna traballadora tivo que facer traballos que ela considerou que non lle correspondían. Entón, queremos saber se nos podían especificar os traballos que fan. Vamos por orden, se non fixo as preguntas. E despois fai as súas en canto tal, é dicir, a actividade física considerábamos que era necesaria, superdemandada, porque non tivemos antes ese debate interno, cos técnicos, con xente que participa, e se consideraba que a actividade física, cun esforzo grandísimo por parte do Concello, do persoal de deportes e de outras áreas que apoyaron os de deportes e de voluntarios e de protección civil, que era bo facelo porque era un momento en que a xente necesita sair e que o está facendo por a moto propio e por iniciativa propia. E aparte, facelo de xeito que se cumpriran todas as normas COVID. Así se fixo, houve menos afluencia que outros anos, como é normal, sobre todo na andaina, incluso na entrega de premios se fixo dun xeito distinto, non se podía utilizar se sabía, se puxeron esas condicións xa cando se convocou e cando se anunciou o propio tren, se especificaron por parte de miña dos técnicos que estaban aquí na primeira prova do tren. Eso en primeiro lugar. Igual que ahora se van a organizar caminatas, porque hai xente que está demandando todos os días e outras actividades, vai ser reanudar perfecto de autorización, pero que foi firmada hoxe, non sei, eu sei que estaba para firma, non sei se está pendiente miña ou de outro departamento, para os entrenamentos do fútbol, das escolas de fútbol, que están federadas,
Entón, a actividade física respetando sempre as normas e firmando as persoas que as organizan ou que as coordinan, que se van unha gestión responsable do que a Federación lles indica para reivindicar o Concello. Incluso as actividades nos locais sociais, tan pronto se permitiu facer como se está facendo talleres de memoria, como se está facendo as outras actividades, igual, pois en grupos pequenos. Incluso un mismo monitor ten dos grupos en aulas distintas e o que se move un monitor para que a xente poda asistir, porque tamén notamos aí, moita xente non vai por medo, que é normal, pero que por eso tamén se organizou o acompañamento ás persoas no seu fogar, as que viven soas, porque se nota que deteriorou tamén o cognitivo por tanto tempo de aillamento sin poder facer unha vida plena como se facía antes do Covid. Entón, todas as actividades se están facendo e hai algunhas que non se poden facer. E que outras, pois, ao mellor, hai xente que non quere facelos porque o monitor, porque por razóns persoais ten dificultade ou tamén temor, porque iso é algo subjetivo de que cada persoa é diferente e iso non se está afectando a todos. Entón, hai algunhas que non se están celebrando e outras que sí se están facendo en grupos pequeninos e con máis traballo para o que fai ese tipo de actividade. O mesmo que pasa no Concilia, o mesmo que pasa nas medidas que se toman no centro de día, que non poden entrar, as familiares non poden entrar ao centro, que si queren recolleros teñen que timbrar, pero son medidas que eu creo que temos que tomar desde o Concello, as tomamos desde o principio para evitar males maiores. O mesmo que na gardería, pois entran os pais pero non poden pasar, cambian os eles e non poden entrar, sabes, nun espacio determinado e non poden evitar o máis posible que teñan contacto co espacio onde están os nenos. O mesmo que se ten que ir unha persoa a mirar o nivel de cloro da agua que vai todos os días, pois non pode ir cando estén os nenos. O apoio da limpeza en todos estes establecementos, o apoio extraordinario, con gasto extraordinario para que estén desinfectando as veces que sean necesarias. Eso é o que está sucedendo en todas as actividades e en canto a actividade deportiva dentro do posible, incluso nas caminatas que ten que haber unha separación, sempre insistindo sobre as medidas, e sei que os técnicos eso fan ben, vale? Nos poñemos os recursos de tanto a limpeza, en canto a desinfección, os aseos, todo eso, o desinfectamos na medida do posible, igual que nos entrenamentos non van a usar as duchas mentras estemos nesta situación. Van a entrenar e logo cada unha se irá a facer esa outra parte que antes se facía con normalidade nos vestiarios do polideportivo, pois se fará na súa casa igual que está pasando en outras actividades. En canto a ter a que facturas se refire? Non teño notado ningún de facturas. Nin do decreto tampouco. Non, pero si o era que a persoa que fixo a referencia ao gabinete de prensa. Non o teño notado, sempre. A miña experiencia todavía... Non pasa nada, non se preocupe que pode llegar o importe da facturación si quer. Sí, para que eu o que lle digo que temos unha empresa que o que fai é gravar os plenos, si hai que mandar elaborar noticia deste pleno, colgada no Facebook, colgada no mandarlle a que gestiona a web, pois é un traballo que está facendo esa empresa. E supoño que se refire a esa. Pois a poñía concretamente na gabinete de prensa, 1.375,50 euros. Non sei que factura. E nos chamou a atención este gabinete de prensa. 8. Sí, pois é o que eu me refiro. Exactamente isto. O que está ahora vendo usted que está sucedendo, a grabación, os contidos que salen ao Facebook de todas as subvencións e todo eso nos les pasamos, se elaboran e exponen e les mandan, calquer outra demanda que chega por eses medios, pois tamén non la fan saber o que presentaran, o que nos alegamos, non temos todavía resposta, pero era así. O sea, cando fixeron o proxecto todavía non estaba a subestación nin construída, non debía saber da existencia. Entón, facían a punto de evacuación que había, atravesando todo o Concello. Eso nos recurrimos e cando se teña a resposta, ya comunicaremos.
canto a San Manuel. Recorre. A ver, a coordinación aquí é que estés a empresa, a traballadora social, e iso aquí está clarísimo, de a cales son as funcións que deben acometer e as que non. A veces, eu sei que hubo chamadas de atención, incluso porque non era por mala vontade, senón por contrario, persoas que ao mellor en algún domicilio lle mandaban facer cousas que non entran nas súas competencias. E se lle proíbe taxantemente desde aquí, dentro do departamento correspondente, que se coordina mes a mes co empresa San Manuel e que a persoa responsable da coordinación, como así ofreceu no, sei que a mí se me traslada que, bueno, non vou comparar con nadie, que existe unha boa e puntual coordinación entre ambas partes. Trasladarei isto que me está dicindo a traballadora social para que o averigüen. E pido ao concelleiro que tome nota tamén para que se fale. En canto aos traballadores, que me saltei esta pregunta da planta. Vamos a ver. E que é esa se lle dixen antes que les tiñan bastante claro, están nunha situación que finaliza dentro de pouca concesión, pero os institutos están bastante nerviosos e non saben, precisan saber máis ben a postura que vai ter o seu. Vamos a ver. Eu o que sei é que todos os alcaldes que formamos parte da mancomunidade temos preocupación por varias cousas. Unha, pola xestión, boa xestión dos residuos sólidos urbanos, o bo funcionamento da planta e os traballadores. De todo. E sabemos que teñen que estar inquedos os traballadores porque se acaba o prazo. Por eso creo que a petición que fixemos ahora de calidad de viabilidade, pois que está no seu que xusta a papela e que é unha inquietude que comparten traballadores, concellos e demais. Cal é a miña postura? Eu creo que me coñece, como fui presidenta, eu expliquei sempre clarísimo, sempre lles dixen a verdade, de que a veces non coincide cos intereses que... Porque a veces nós temos que liderar un interés global, que temos que defender a todos os vecinos de Lousame, que por suposto nos interesamos por cima, vale? Pero temos que defender todos os aspectos que atañen ao concello, vale? Cal vai a ser a postura? Ir en contra dos traballadores? Nunca. E sei que iso comparte todos os compañeros e que incluso falaron de como moitas veces se falou con todos os alcaldes, bueno, xa fai tempo, estando en Noia, deste tema, de que chegado o momento, que pasaría? Pois que os traballadores hai que buscarles unha saída e a empresa tamén terá algo que decir. Pero todo están ahora mismo, habrá reunións próximas de todos os alcaldes para tratar este tema. Que vai a suceder? Non podo darlle, o sea, que decir, quero que me diga a súa postura. Cal vai ser a miña postura? Que non quero que a xente siga traballando, que non quero que... Xa non entro despois en outras cuestións que vostede debe coñecer e que eu lhe informarei, por se acaso non tenen eses datos, pero son outros datos. Ora, é que procurar que a xente siga tendo o seu traballo ou pase ao réxime que lle corresponda, se está próximo, eu que sei. Non sei cal vai ser o futuro. Como non o sei, non o podo trasladar. Entón, o que poden facer os traballadores é pedir unha reunión co director da mancomunidade ou co presidente da mancomunidade, ou quen crean eles oportuno. Pero, é que non vai haber ningún alcalde que de verdade queira, que non, sería, como sabría que mirarse si queremos perder postos de traballo, que queremos que a xente se vai ao paro, nadie quere eso. Ora, hai outras, unha planta de compostaxe é moito máis que todo eso, moito máis. Hai que mirar moitos elementos que lle direi, que lle comentarei, cal é a situación, cal é todo o que ahora mesmo hai sobre a mesa e que hai máximo interés en mirar cal vai ser o futuro, clarificalo canto antes. Eso sí que sei que é de todos, os alcaldes que forman parte da comunidade. Non hai ninguén que se desmarque. Eu sei que vai haber reunións, porque outro día tuve unha reunión do Camiño en Porto do Sur, cando acabou a reunión, estive falando, que hai que convocar canto antes unha... De feito, está pedindo xa informes a varios xurídicos e de outro tipo para pasos que se van a proponer, que vai a propoñer para dar de aquí en adiante neste próximo, o que queda de ano, vamos.
señor Moreno. Gustaríame saber que nos informara un pouquinho do proxecto dos composteiros. Alguma pregunta máis? Sí, que vai facer ao final co Parque da Filteira, porque sigue igual. Sí. No anterior pleno dixo que nos iba a traer a facer un informe, iba a mandar a facer un informe a secretaria sobre o COVID, era por si se estaba en Sobre o COVID? Sí. Perdón, me conto ali que me equipo, porque igual teña unha lagoa. Que no anterior pleno dixo que iba a mandar a secretaria un informe a secretaria sobre o tema do COVID no Concello, cando estamos en risco alto. A secretaria? Sí, foi o que dixe vostede que iba a mandar a facer un informe a secretaria. Vou recuperar as datas, se non hai un lapsus que sería neste pleno. Non sei se os compañeros escoitaron outra cousa, desde logo non recordo. Porque foi... Vostede está nos plenos, non? Tampouco recordo que vostede ser un lapsus comunitario, excepto vostede, eu comprobarei, non vale? Pero que demanda? Eu falei sobre o COVID, que por o Concello de Lousame estuvera aberto cando tiña unha incidencia acumulada máis grande que os outros concellos da contorna, dixeme vostede que iso era totalmente falso, que iba a mandar a facer un informe á secretaria. No, nunca, a secretaria, nunca. Se teño que pedir un informe, terei que pedir a xerencia, que é diferente, ou terei que pedir ao coordinador de aquí que se é que ten competencias para facelo, que non o sei, porque non traballo en sanidade, como vostedes saben, pero eso non é así. Vale. Vou a ler o que pon na acta, que ten vostede agora mesmo aí. A alcaldía considera que o voceiro do grupo mixto ten un dato erróneo, pero non quere insistir máis nisto. Pedirá un informe á sanidade para trasladarlo. Non é que é imposible que a secretaria non informa sobre sanidade. Outro día escribí a secretaria aquí, por iso me dicen a secretaria. Vale, ben. Me dá tranquilidade porque sei que non estamos mal todos os que estamos aquí sentados, senón, disculpo totalmente que entendera mal, que como todas as mascarillas a veces non se ven. Bueno, que non sigo lendo, non? Queda... Bueno, está o informe. Non, pedí. A verdade é que me despistei deso, pero para aclarar ese dato, porque sigo pensando que non é un dato erróneo. E aparte, pero por si non é, tamén digo que non insistía niso porque non quero profundizar en algo que non teño. Eu se non teño algo, datos concretos e certos, non os utilizo. Entón, como esos non os teño, os que vostede fixo ilusión, non podo afirmarlo categóricamente. Os que traballan comigo xa saben que eu digo sempre, nin creer, nin pensar, nin supoñer, comprobar. Entón, realmente non comprobo, non vou a fazer... E por iso pedía un informe para eso. Saben que é certo, porque son machacona con esas tres cousas. Ben, alguna cousa? Despois gustaríame saber, aparte do que se fixo en Carnavais, que se ligou o acto do 8M con Carnavais, se se fixo algo máis a maiores o 8M, se hubo unha lectura de un manifesto ou algo. Sí. Vale. Alguna cousa máis? Despois van chegar unha moción das cofradías. Sí, a que vamos... aí va a traer hoxe, mire, pero como non falei con vostedes, non a trouxe. Eu xa teño ahora mesmo. A nós non nos chegou, pero sei concellos que os chamei por outra cousa, me dixeron que o seu concello levaron onte a pleno, que lle pasou a súa cofradía. Aquí non nos pasaron nada, pero mandeille que me remitiran esa moción, dado que aquí estamos moi preto da costa e xente que marisquea con marisqueo artesanal, que conocemos todos a xente que traballa neso. Eu estou falando con algún patrón maior de unha cofradía aquí da zona, imagíname. Díxome que casi rogando, pedindo por favor, que canto antes se poderá traer esa moción ao pleno, porque están xo... Eu insisto, a alcaldesa que lle fala que todavía non saben nin os meus compañeros, porque non tive nin tempo, porque foi ás 5 da tarde cando remataba de comer, chamara pola mañán a un presidente do concello, un alcalde ou alcaldesa, da igual, e falando de outras cousas, comentoume este tema. Entón, digo, mínimamente, podes non pasar? E dixo, si mando xo aviso por correo electrónico. E mandou unha, con tanto que non tuve nin tempo de abrir. Entón,
Claro que se tivésemos a pleno, porque nos parece importante na defensa da Pero claro, temos que dar conta de que estamos no mes de marzo, que non temos pleno hasta o mes de maio. Bueno, pero vostede dígame, é responsabilidade desta que lle fala, que tuvo máximo interés, que Non, non. non tivo coñecemento, dixo, olha, envíame que che chegou a ti, porque eu non teño. Pero eu estou pedindo A a maior esa vostede, persoa que falou, por que non nos remitemos? estou pedindo a vostede que si cando vostede que xa ten, si pode convocar un pleno por sobre esta Pero que ainda que o convoque vai a ser extraordinario. Nos extraordinarios, como que as opcións de urxencia? Se van convocar os números de ese. Vale, non sei que será. É que un... Pero o pleno vou a convocar, hai outros asuntos que estamos trabalhando neles contra o relóxio, como a liquidación, que logo vai a quedar conta, comisión de contas, etc. E tan pronto podamos, o Perfecto, convocamos. porque dixenlle que ata que o pleno que Sí, cada 2 meses ordinario, estaba ordinario e dixenme que, por favor, que intentara que se fixera canto antes. Por iso estou trasladando o que me di o perfecto. colectivo. Bueno, pues eu tamén aproveito, mira, nem me acordaba de comentarlo aquí porque se me olvidou, pero foi outro mediodía, a mediodía non, a mediodía para mí, pero eran as 5 da tarde cando me devolveu a chamar a esa persoa e me falou deste tema e dixen que me enviase o correo, seguro que teño na misma no correo. Vale, queríamos saber si ao final este ano vai se levar a cabo o proxecto do sendeiro paralelo Río Lobo. Vale, Xa non máis. vale. Composteiros. Igual que outras cousas que ten vostede preguntou. Temos un proxecto que acordase do clima, PEMA, que trouxemos xa a pleno, que se aprobou, se deu conta da petición desa subvención, que o xestiona a Xunta, pero con fondos estatales. Íbamos contar xa unha empresa que fixe o proxecto, de como se vai a facer, que se repartirán composteiros. Primeiro se mirarán interesados. Está toda a información no Facebook e na web de como se vai a desenvolver. Unha vez que se faga ese traballo informativo, se repartirá, pero iso vai longo, sabes? Se escollerá para facer as comunicacións a todas as vivendas, pois un holograma, cousas que son menores, pero que tamén son importantes. Se mandará a comunicación. Despois, os que estén interesados, se repartirán composteiros para colocar nas cocinas. Se lle darán instruccións de como colocalo, de como facer, se asesorarán e se visitarán eses composteiros para decir como hai que tratalos, como hai que situalos, movilizalos, voltealos, para que sea compost de alta calidad para os seus cultivos. Tamén se farán composteiros comunitarios, é dicir, no colexo, por exemplo, hai unha gran cantidade de materia orgánica que se produce día a día polo comedor, pois en colaboración con eles, portanto, que eles tamén tiveron un traballo fai uns anos sobre isto, co cual xa teñen información, pero se volverá a ir a que se xa responsable deste proxecto, que hai, me parece que 30 meses para realizar, creo que é así, pero non acaba este ano. E cando imos abordar, imos a empezar xa, pero temos que mirar tamén, como estamos bastante escamados, o que nos pasa co IDAE, ainda que a xestión nos tranquiliza porque non depende dali, non depende de tan aloxado de nós, temos que asegurarnos que está facendo os trámites o técnico que leva a subvención e facendo as preguntas que eu trasladei para lle comuniquei para que trasladase de cando se pode facer. Hai unha aportación municipal que nós temos que mirar de onde sacala. Esa aportación municipal non é solamente unha aportación por parte dun organismo diferente ao municipio, tamén temos a nosa, estamos mirando, xa les dixen que é un ano complexo, nos está pasando con moitísimas convocatorias, que temos que buscar crédito para poder poñer a parte municipal. Entón, estamos aí. Ora, consiste en eso, en que a xente que vivimos, temos a sorte de vivir no rural, que temos, cultivamos as cousas que comemos, non todas, pero moitas, poder, en vez de tirar todo eso a basura, engrosar todo o que é encima, non separalo ben, tamén se vai a traballar sobre a separación dos residuos urbanos, toda esa parte orgánica de
aproveitala e de facela un compost que ti podas utilizar. Eu sei moita xente que xa o está a facer, pero os que o estamos a facer tamén queremos o asesoramento, porque o mellor non é o compost de calidad que nós queremos que é e que nos teñen que enseñar e se prestan a eso, a ir a donde o tes, a analizar como estás a facer e ver que tens que corregir. Eu personalmente xa hai algunhas cousas que sei que estou facendo mal porque na conversación que eu lle preguntei xa me dixo algunhas notas pequeniñas que sei que hai cousas que teño que corregir e iso lle pasará a xente que o está facendo perfectamente ben porque xa se encargou de formarse e outros que temos que empezar que teñen que empezar a facelo e outros que estamos facendo que temos que mellorar para facelo ben. Pero todo iso vai a minorar a cantidade de residuos que vayan a balsa na que en realidade non se está facendo compost de calidad, senón é un compost que non se pode utilizar. O digo así e non estou faltando a realidade. Por iso digo que non estou cometendo ningún acto delictivo dicindo isto. Con respecto á parte da cine, impouse no seu momento e eu quería mandar retirar os columpios de ali. Vale? Pero hai xente que se opuxo, dixo que non penso, se se limpian, se pode utilizar, teñen humedade, pero se poden utilizar todavía, se sube, hai un que se sube, outro que non. E os bancos hai que subirlos, porque non sei por que quedan moi entarados. Hai que facer unha plataforma, pero empezarán operarios para a semana que ven, están ca selección agora, porque neste momento temos un está de vacacións, o outro está de baixa, unha baixa que xa leva hace 2 meses, non estou segura, outro acabase de ir fai pouco. Entón estamos baixo mínimos. Empezarán agora e empezaremos a cometer actuacións pendentes que hai nese senso en outros, de desbroces, de ese en concreto, de limpeza de espacios infantis, algunhas cousas xa fomos facendo da maneira que podemos, pero tampouco podemos excedernos en contratacións porque temos a situación que lles dixen, limitado. Temos que facer todo o que temos programado, intentar facer algo máis programado, pero mellor veremos, estamos estudiando como facelo e a que recurrir. Vale. Outra pregunta que me fai é a do biólogo, pero hai outra que apuntei. Sí, é que día 8M non asociaba. Sí, mira, se fixeron se fan actos dese tipo todo o ano, se leu un manifesto. Eu ese día non estive presente porque me tocaba a revisión que teño que facer cada 21 días, que me que trasladar ao hospital e, bueno, entón eu ese día coincideu xusto o día que estaba facendo esa visita médica, pero sí que fixo a concelleira porque eu estive ainda que estaba fora daqui, estaba preguntando se fixera, se fixera o manifesto, que asistira, que non asistira, se había xente, que se leu, todo eso, e ela pode informar de que si se fixo o manifesto, aparte de outras actividades. Non o fixamos presencial por causa do COVID, fixose a lectura aquí, gravouse e colgouse no Facebook do Concello e noutras redes e consideramos que era o mellor así este ano, posto que non queríamos facer unha reunión de moita xente aí fora, como facemos sempre, consideramos que era o mellor este ano, facelo así. Pensamos en iluminar o edificio, igual que, bueno, que habrá que pensar de cara a outros anos, pero este ano pois non pudo ser. Igual que se o fixemos noutras ocasións, este ano non pudo ser. E, por exemplo, nós hai algún proxecto por aí que me manifestaron onde xente que leva proxectos de aforro enerxético que para iluminar certos elementos do Concello que xa nos comunicarei cando teña moitos xa decididos que se iluminarían un color determinado en diferentes datas do ano como son estas datas señaladas e importantes, unha delas sería esa. Pero por que pregunta vostede? Logo actividades dese tipo temos durante todo o ano, nos cursos, non sei... Sabe que aquí temos o plan de igualdad, foi un dos primeiros que se aprobou, e creo que a nosa comunidade autónoma foi das primeiras que aprobou, recordo perfectamente. Despois o aprobamos o noso primeiro, temos actividades dentro dese plan, se fixo a reforma, o segundo plan de igualdade, facemos sempre traballos
formativos e pedagógicos en coordinación con centros, e sin coordinación con centros, tamén a nivel individual, con áreas transversales do Concello, de deportes, para que se traballe sempre baixo as premisas de igualdade, que nos defendemos a igualdade. Temos a mesa moi activa cada 6 meses, temos as reunións aquí para a mesa contra local contra a violencia de xénero, que si estamos trabajando. É que a miña, unha das miñas cousas da miña causada, de que creo que formamos todos parte da corporación do Concello, e creo que sería bo que a leitura do manifesto fora consensuada por todos os grupos que conformamos o manifesto é un manifesto que se fai por esa efeméride, non? É un manifesto que decide dende o Concello, pois nós temos un manifesto que consideramos dende o grupo da corporación que goberna, non? E sempre avisamos, e de feito moitas veces do Partido Socialista, incluso tamén do Grupo Mixto, hubo xente que estivo na porta do Concello, nos poñamos todos xuntos, sacamos a foto, saliu o manifesto, incluso grupos, non todo o colexio, pero grupos que facían un traballo sobre este tema viñan, pois poñían aquí, non sei se recordan todas aquelas caixas, en cada unha poñía unha frase. Bueno, que pasa? Que este ano eso non se pudo facer, porque primeiro non permitirían que os rapaces viñeran aquí, pois os profesores, estar aquí todos, non vamos estar todos tamén xuntos no caso do Concello, por eso foi un ano anómalo, pero non por eso vamos a seguir facer o traballo que en realidad non é un traballo que tamén é necesario facer esa escenografía o día do 8 de marzo, por suposto que sí, pero é o ano que é, e non vamos a saltalo para unhas cousas e outras cousas, non, sabe, estar aquí, me acordo que había entraron, pero teníamos que ver todo isto aberto, porque a cantidade, a concentración de rapaces que había aí, incluso facíamos unha marcha, que íbamos andando, non sei se o recordan os días que hai aquí, que fomos andando hacia o Ruido, subimos e baixamos hacia o centro, pero que non nos parecía ir tanta xente todos xuntos, sin estar aquí tampouco diante do Concello, pois 100 persoas aglutinadas para sacar non nos parecía que tiñamos, aparte estamos nun momento difícil, todavía non estaba. Ademais, eu recordo que na última chamada van a chamar ao señor Paradela para convidar ese día aquí e a vostede, pero como vostede non pudiera contactar, para invitarlo a vir ese día aquí a lectura do manifesto. Si que se contacta por oposición. É que, claro, é que a min tocoume que se faga un manifesto no Concello e que non se mande aos máis grupos por si poden aportar ideas ou non estamos, os corporacións municipales somos todos. Aquí é un manifesto oficial, que non vai nunca politizar nada, sino que fai o que se lee, eles o saben, os que participaron, as persoas que están aquí, saben que o que se lee é simplemente falando desta casuística da muller, dos dereitos, da loita contra os tratos, da igualdade, da igualdade de todos os ámbitos, salarial e de todo tipo, pero ninguna cousa máis, o cual en eso estamos todos de acordo e non vamos a meter ningún outro cariz que o que faga é enfrentarnos, porque a mí o enfrentamento, o meu grupo está conmigo neso, que non vamos a levar a ámbitos como este o enfrentamento, xa se encargan outros. Eu creo que son concelleiro que non temos enfrentamento en ningún tema. No, pero non leve aí, estou dicindo porque está vostede dicindo que non consensuamos o manifesto vai ir sempre defendendo a muller, defendendo a igualdade, non vamos contra nadie, sino que defendemos a igualdade. E sempre decimos que temos que é algo de toda a sociedade, non solamente das mulleres. Vale? E invitamos sempre a ese acto, pois, dende, bueno, por suposto, aos membros de corporación, pero os que podían vir, hai xente que non pode acercarse porque están nas horas de traballo, non pode faltar ao seu traballo nese momento, pero despois avisábamos ao centro de saúde, avisábamos a farmacia, avisábamos a veciños, se anunciaba para que o que quixera pudera acudir. Eso o fixamos sempre. Vale? Non sei se respondí, cal era outra pregunta. Río Lobo. Vamos a ver, non sei, haremos que este interesado en ese sendero, haremos moito, verdade, porque pensei nun momento que non. Non seguimos facendo, vai a ser a depender todo de certas sustancias, parecíanos moito máis urgente agora mesmo, ainda que non vamos a deixar eso e vamos a cometer. A expropiación das cabe, porque agora que temos a financiación para ese proxecto que xa temos,
parecíanos que xa levan estando moitísimo tempo e que é moito máis urgente empezar por esa expropiación. Si despois de pagar esa expropiación, porque hai que depositar os cartos no xurado de expropiacións, temos recursos para abordar a outra expropiación, o faremos. Se non, a deixaremos para o ano que ven, pero vais a facer esta legislatura, e un mediante. Vale, era o que queríamos saber. Vale. Bueno, non sei se teño que volver a refrescar o que opino sobre ese proxecto. O que opino eu sobre ese proxecto. Non pode opinar noutro momento dado, creo que non é o motivo do pleno, pero o motivo que darme, non teño ningún impedimento a acabar o pleno, pero non fica que vostede me dé a súa opinión sobre o proxecto. A mí tamén me gustaría que alguén se preocupase de regular as árboles que hai caídas inclinadas cun ángulo perigoso nese trayecto, que se... é moitas máis cosas. Que é a finca do... bueno, referente a árboles en ríos e así, non sei se vistedes como está o río Pesqueiro. Sí. Está todo cheo de maleza, de árboles, está colléndole as hortas aos veciños todos, que hai un malestar dos veciños. Pois ali tamén. Entón, quería saber se se vai a instar arriba a Xunta a que finalice a limitación no río ou algo. Está pegando todos os anos. Nos ríos, non é un río, nos ríos. Bueno, pero en esos momentos, nese río en concreto, en el caso dos vecinos... Vostede pensa que nos ríos non, que no paseo do río Lobo que non hai malestar dos vecinos, porque algúns non comunicaran a vostede, é que hai fincas invadidas as actuacións que se fixeron porque xa levou un pacto na parcela, porque se acumulan residuos no centro de ríos, paisanos, todos, antes, todos. Eu digo porque son filla de xente que neta, filla de xente que tiña fincas e que era da brega, sabe? Entonces, cando tiña fincas ao lado do río que siguen tendo, as limitaban, as desbordaban, mantiñan, facían o mantemento, eso non se fai agora. En absoluto. Entonces, o río o que busca é por onde discorrer. Despois tamén, pois a legislación, a veces eu penso, eu digo tamén, sin que me deixe ningún temor, en que hai que conservar, hai que proteger o medio ambiente, hai que proteger todo o que rodea os ríos, pero hai que permitir tamén que os ríos estén en condicións, que o seu cauce non pode ser saturado porque non se pode ser. Se non ten por onde iba sempre, se deixa obstruir, entonces a agua busca sitio. E vai a buscar na finca do veciño se fai falta, como xa pasou en Cabalariza, como xa pasou na Monte de San Francisco, como xa pasará no río Pesqueiras, como pasa en moitas zonas. En moitas. Incluso perxudicando o concello facendo que facer inversións grandes. Por haber un desvío nun río tamén moi próximo aquí e que fixo danos nunha infraestructura municipal. E pasará outra vez porque sigue habendo ese tipo de problema, que é unha curva do río, pois hai obstrucción. Se pudera fazer o concello, mandar ali unha presa, unha pala, un camión e facer, ou sin camión, depositar os sedimentos na se me están oindo, por exemplo, biólogos ahora mismo de cerca de aquí, poden estar dicindo que non ten que haber o filtrado da auga porque a terra, que nadie dice non ten que, está totalmente de acordo, a vegetación que nace nos lados do río, nas peiras dos ríos, que fai ese efecto manipulativo, nadie di que de non habero, pero que non pode haber no medio do río que non había, é algo que se fai porque se hai maleza nos outros lados, o río vai ganando, se vai depositando terra aí, ninguén a quita, logo caen sementes, porque a naturaleza aquí é exuberante, nacen árboles, logo máis árboles, xa os árboles son gordos, entón en ese momento deixa de haber o río, e nace un novo río. Si queremos eso, pois expliquemos aos cidadáns, pero que yo explique que defende esas normas, que explique aos cidadáns, con claridade, e que eu se lo dixen a un dos axentes e dixen que eu estou totalmente disposta a colaborar. E non cortar, porque aparte a mí me gusta a natureza, me gustan os ríos e a vegetación que alrededor, creo que temos que conservala. Pero iso non quere dicir que non podamos camiñar e que non podamos limpar un sendeiro estreitinho de 1,5 metros e despois limpalo manualmente, sin problema.
e que veña a explicar o que é o túnel do interior do río e o que está fora do río. Que veña a explicar, invocamos ali os veciños, despois a escolares, despois a calquera xente que este interesada para saber que o que temos de conservar no río. Non tiene ningún problema. Ahora, o negacionismo absoluto que nos leva é que os ríos estén como están, moitas veces, e que non deixan nin aos concellos actuar, si poden, no pouco que poden, porque soen ser concellos moitos como nós, rurais, por onde pasan, temos a sorte de que discurran os ríos e que ni siquiera actuacións que nos podemos facer se nos deixen fazer. Eu non sei, non vou a profundizar máis, cada un que faga a súa aportación ou a súa reflexión, eso é o que pasa. Que nós tamén faremos cousas mal, seguramente que sí. Que intentaremos mellorar, así que de feito hai veciños que xa así o manifesta, desde que estáis, xa lle comentei a vostedes, a instalación da depuradora grande que se colocou, que a outra non funcionaba porque non era suficiente, non estaba, era de antes de incorporar saneamentos novos, e funcionaba mal desde que se colocou esa depuradora, a millora que hai nese río, a todos os niveles que se ve na súa desembocadura, que se ve no transcurso, que se ve por parte da xente que practica o deporte da pesca, que volve a pescar nese río. Intentamos mellorar na medida do posible, facemos todo o que podemos, e algunhas cousas, se as facemos por descoñecemento, nos informaremos e temos a intención de facelo ben. Ora, negacionismo, a nada. E nada máis, por a miña parte se levanta a sesión. Moitas gracias a todos.